Bueno, contame, como é a tradición esta do barco? Pois esta tradición eu acordo de toda a vida, porque xa os meus abuelos empezaron a fer isto. Cando o pueblo foi pueblo, que antes pertenecíamos, que se fundou o pueblo, porque este pueblo pertenecía a San Miguel e a Eiras, nós éramos los vistos, entonces logo fixeron o pueblo de San Juan de Tabón. E foi cando empezaron a fer os arcos ou maios, que non se fía un, fíjense 4 ou 5, non desta categoría, non desta altura, pero si se faían alrededor, e logo iso foise perdendo, e foron fendo un cada ano. Maiormente os faían os quintos que marchaban para a Mili, que eran os que levaban a Virgen de Salud no seu día, eran os que faían o arco. Logo, claro, iso se foi pasando a outro lado, e vamos indo os rapaces como a min, así parecidos, para que non se perda a tradición. Que tipo de flores usan para facer o barco? Camelia, maiormente camelia, o que pasa que agora, como está o tempo como estuvo, pois non había moita. Non había. Entonces, pois usouse esa margarita, que lle chaman, e algo de clavel tamén. Quantos kilos? Ai, por kilos, eu podo dicir por mollos que foi... O arco pesará uns 3.000 kilos. Cual, as flores ou...? Sí, as flores. Flores? Pois mira, viñeron 130 mollos de margarita, uns 25 ou 30 de outra clase máis pequeniña, que foi para fer os dibujos que hai aí de Cervantes. E logo, por parte, camelia, que se foi buscar por aí, blanca e roja, para acabar de lucir o arco. Este ano que está dedicado a centenario de Cervantes. Canta xente participou en facer o arco? Bueno, bastante, non é que fora moito juventud, porque uns están traballando, outros estudiando, pero veo moita xente, Este ano jubilados. houve unha colaboración bastante boa. Sí, non houve moita queixa, non? E quanto pesará o arco? Así con madeira e todo. Iso tiña que 3.000 e pico kilos. tiña que calculalo un madeireiro porque No, pero pesa 3.000 e pico kilos, non sei. Seguro. Porque usan troncos de pino, ¿no? De pino. E son pinos, non son troncos, son pinos enteiros. ¿Cuántos pinos? Pinos de 15 metros. Leva 5 pinos arriba, e logo leva 4 transversales que son máis delgados, claro. E logo os dibujos que van dentro. Todo axuda a pesar.